exercicio de cinismo político gravísimo, seguramente coa que está caendo, non solamente por os casos de corrupción, senón justamente polo afastamento da cidadanía que está farta do que está a pasar. Efectivamente, unha cuestión gravísima. Eu teño que lembrar, ¿no?, que volvemos a estar nun debate dos orzamentos do Estado no que eran sinxero, igual que pasou o ano pasado. É tan sinxero como que o Partido Popular, gobernando España, consigna as partidas necesarias orzamentarias para implementar, por unha banda, o persoal que se precisa no Fogasa, pero por outra banda, para implementar as cuantías que son dos traballadores e traballadoras deste país. Efectivamente, o Fogasa e todas as indemnizacións a que teñen dereito os traballadores e traballadoras foron profundamente recortadas, como saben vostedes, polo Real Decreto 20/2012, o decreto de amplitud de recortes, entre eles tamén a paga extra, e como saben tamén, pues, efectivamente restringiron ou recortaron todo o que tiña que ver con a limitar, ¿no?, o número de días que se pode pagar aos traballadores e traballadoras, ademais acotando ao prazo dun ano, e con ese límite do doble do salario mínimo interprofesional. Por tanto, xa levou un hachazo tremendo o que tiña que ver o artigo 33 do Estatuto dos Traballadores concebido tal e como estaba concebido. Pero, en segundo lugar, é unha evidencia que hai desprezo por parte do Partido Popular. A realidade dos xulgados do social, que estou farta de denunciar na propia Comisión Primeira, é a seguinte. Mire, vou poñer un exemplo práctico para concertador pola miña banda. A miña nai prácticamente 2 anos que faleceu. Interpuxo unha demanda para reclamar unos salarios, pois, perto de 1 ano e medio antes de morrer. Ben, pois tiven a sorte de que esta semana xustamente nos xulgados do social de Compostela nos citan para nos sinalan xuizo. Isto é un caso práctico real, é dicir, 3 anos e medio despois de que unha persoa, insisto, non só morra que morreu, senón que levaba á espera para celebrar un xuizo. Esta é a realidade, pero despois de isto nos sumamos á realidade da vida dos traballadores e traballadoras que se dicta sentencia. E vamos a un trámite de execución de sentencia que con moita sorte se vai colocar nun ano. Pero despois dese ano resulta que efectivamente temos que ir a un expediente administrativo que tramita o Fogasa. E con moitísima sorte o Fogasa, dende logo, no noso país non está concedendo nin resolvendo ningún expediente, cousa que sabe ben o Partido Popular, porque xa foi debatido aquí, nun ano. Xa nos gustaría que fora no prazo dun ano. De tal xeito que un traballador ou traballadora que reclama os seus salarios por insolvencias patronais ou ben que reclama as súas indemnizacións, que son súas e que son os seus dereitos, tarda unha media de 5 anos en facer realidade, pois nada máis que nada menos que os seus dereitos. Infame. Pero saben por que o fan? Porque, insisto, para o Partido Popular, os traballadores e as traballadoras somos escoria. E, por tanto, se fóramos amigos da banca, os amigos de Pescanova, os amigos do señor Feijóo, que están hoxe xa de moda nas tramas Z e túnicas e outras, actuarían rápido. O problema é que aquí estamos a falar de clase traballadora que non ten ninguna relevancia para o Partido Popular. Os datos que temos respecto a data facilitados polo propio Ministerio, a data 2 de outubro de 2014, respecto de Galicia, o número de expedientes son 7.257. Fíxense o que nos falta que remate o ano. Un total de 4.527, remato, señora presidenta, de expedientes que afectan a un total de empresas, 6,6 de homens e 3,1 de mulleres. Hai unha plantilla no Fogasa de 25 persoas que é absolutamente insoportable para facer isto. Efectivamente, a saída foi subcontratar un servizo para justamente precarizarlo e para, desde logo, non tomar en serio o que están a facer. Por tanto, señora Bravo, eu coido que hoxe vai ter sorte en coherencia co que teñen votado o Partido Popular nese grande debate de política xeral que se toma tan en serio, seguramente vai ser coherente o Partido Popular e vai votar a favor. Do contrario, sería bastante grave despois do que hoxe está a chover e sería ademais unha forma máis de corrupción política, de tomadura de pelo aos traballadores e traballadoras deste país e aos traballadores e traballadoras que traballan no Fogasa nunhas condicións infames.